whisky con cola, por favor. Para él, un Bacardi limón. Cargado, sí. Con xeo. E foi alí, naquela barra dun bar de Lisboa, onde xurdiu, onde se forxou esta tese por primeira vez. O galego, lingua ártica. Era o Brand de 2012, eu estaba co daquela, meu compañeiro, despois a relación enfriou, non? Valga a redundancia do xeo. Nun bar de Lisboa. Era un bar underground, alternativo, cun camareiro moi simpático que falaba portugués. Evidentemente. De feito, nunca saíra de Lisboa. Entón, empezamos a falar, unha conversa, un cubata, outro cubata, empezounos a falar da amarguiña, que era unha bebida que tiña alí, probamos a amarguiña tamén. A conversa ia cada vez mellor, nós xa falábamos portugués, que era unha maravilla. Velaquí un dato importante para o estudo científico que virá despois. Nin o meu compañeiro, nin eu, e iso está demostrado no noso expediente académico, xamais estudamos portugués. E podo asegurarvos que o camareiro acabou dicindo, preguntando se éramos emigrantes retornados. Do Brasil, supoño. Ben, seguimos un pouco a coña, seguimos ali, o camareiro era cada vez máis simpático, até que, de repente, entra un matrimonio italiano, absolutamente alterados. Decían que tiñan que chamar a súa filla urxentemente, que algo pasara en Italia, entón xa nos empezamos a poñer serios dentro do noso estado. Decían que, por favor, que era algo moi urxente, que necesitaban parlare, teléfono. E nos, aquel señor que nos parecía tan simpático, de repente, estaba ali conxelado, sin decir nada. E nos, pero por que non atendes a... Sabes, que non saben como vai o teléfono, porque o teléfono non iba, non sei, non tiña liña. Até que nos decatamos de que o señor lisboeta non estaba entendendo absolutamente nada do que estaban falando os italianos. Para nós era como se estivera falando na nosa propia lingua. E velaquí o segundo dato importante. Tamén está demostrado no noso expediente académico que nin o meu compañeiro, nin eu, estudamos nunca, xamais, italiano. Xamais. Entón, foi cando empezamos a facer de intérpretes entre uns italianos e un portugués sin estudiar nin italiano nin portugués. Fascinante. Pois ben, empezamos a facer de intérpretes nunha situación que lle estábamos case salvando a vida á filla dos señores. Conseguiron chamar por teléfono, chamaron por teléfono, ao final non pasara nada, afortunadamente, entón todo se relaxou. E claro, quedamos ali reflexionando sobre o asunto. En a esquina da barra, salta unha rapaza de Extremadura e di: pero que facilidade tenéis para as lenguas? E nós, bueno, castelán sí que estudiamos, pero desde logo, a nosa gran sorpresa é que nin o portugués, nin o italiano estaban entendendo a rapaza que falaba castelán. E a rapaza que falaba castelán, a súa vez, nin entendía o italiano, nin entendía o portugués. Eu quedei mirando pro xeo, dentro do cubata, e dixen, aquí pasa algo raro. Ben, o meu compañeiro marchou para Suiza. Sorpresa, despois de recibir as matemáticas, a física, a química e todas as materias en galego, puxos a traballar nunha prestixiosísima, certo, é verídico, empresa en Suiza, falando francés, italiano, que debeu aprender aquela noite, e, por suposto, todas as linguas que se lle puxeran diante. Entón, a min veume moitas veces aquela imaxe á cabeza, aquel xeo extraño, e, non sei se foi por iso, pero decidín dedicarme á investigación dentro da didática das linguas. Ademais da didática das linguas, seguín escribindo, e sempre con esa imaxe dentro da cabeza. Puxeme a facer a tese doutoral e dinlle resposta científica o que acontecera aquela noite ali, naquel pub underground subxacente de Lisboa. Cheguei a Camins e ao modelo do dobre iceberg. Entón, decateime de que existía unha competencia subxacente común que estaba
enfatizada, ademais, ali naquel bar de Lisboa, tanto no meu compañeiro como en min, que facía que tivésemos máis facilidade para aprender unha lingua e outra lingua, grazas ao noso cerebro de confección bilingüe e educado sempre en galego, aprendendo o castelán polo ambiente, e facía iso que entenderamos o italiano ou o portugués sen telo estudiado nunca, un fenómeno que se denomina sesquilingüismo. Foi así como fun collendo conciencia de que, por unha banda, un enfoque tradicional dicía non, é que as persoas bilingües teñen, por unha banda, a lingua un, a súa lingua materna, no noso caso galego, e por outra, de maneira totalmente incomunicada, a outra que van aprendendo por aí adiante. E dime conta de que as teorías actuais o que din é non, temos unha competencia subxacente común que fai que poidamos aplicar coñecementos metacognitivos dunha lingua a outra lingua. É dicir, temos aí como ese iceberg, esa lingua ártica que é o galego, que nos permite que teñamos esa masa que nos fai entender diferentes linguas, e logo dúas caldes polo que sae a lingua 1 e a lingua 2. Cola con whisky, Bacardi limón. Ben, pouco tempo despois defendín a tese. O meu compañeiro continuou en Suiza, como dixen, a relación foi enfriando. E lín a tese. Defendín a tese e invitei o meu compañeiro, que, ainda que non somos parellas, somos ben amigos. E que sucedeu? Que fomos celebralo a un pub de Compostela. Un pub alternativo, un pub underground. Entendíamos perfectamente o camareiro, que falaba a mesma lingua que nós, casi como naquel lugar de Lisboa. En un momento da noite, quedei mirando pro xeo e pensei naquel modelo do dobre iceberg, naquela lingua ártica que nos permitía andar polo mundo. O meu compañeiro marchou pro hotel, madrugaba o día seguinte, Suiza, un país serio, como sabemos, e tiña que ir á súa empresa. E eu, pois, quedei aquí, en Compostela, soa, no frío da noite, e marchei pa casa. Ía pola Quintana, cun abrigo, unha capucha, así moita peluxe diante dese caparazón que levaba. E a Quintana estaba con moita néboa. Para min era unha imaxe case ártica, unha metáfora ártica. Fun camiñando, camiñando, e de repente detíveme no medio da Quintana. E pensei, tomei conciencia do mundo e dixen, son unha muller, xénero minoritario. Pertenzo a un país minoritario. A miña profesión é poeta, xénero minoritario, por excelencia. E ainda por riba falo unha lingua minorizada, é minoritaria. Pero de repente, entre a néboa, veume unha revelación e entendín por fin aquela silueta que se me aparecía entre as escaleiras da Quintana. Entendín por fin aquela sentencia de Lois Pereiro. Teño liberdade de opción para exiliar o meu espírito no Ártico, en Asia ou no Nepal. E teño permiso para que nada humano me sexa alleo. Por iso, podo decidir militar na miña propia lingua. Agora sí, agora entendí a Lois Pereiro. Aquel significado que tan oculto se me facía de ártico, resulta que seguramente Lois Pereiro, en algún pub underground e alternativo, xa descubrira toda esta cuestión do modelo do dobre iceberg. E foi, entón, cando no medio a medio da Quintana dixen, sí, son unha muller, son poeta e son galega. E quizáis, por esta miña condición alternativa, underground, diferente, quizáis por iso e grazas a iso pode exiliar a miña alma a calquera parte do mundo e facer que a miña lingua ártica sexa como un barco salvavidas que me rescate sempre, en calquera parte do mundo e en calquera situación, por moi alternativa e underground que sexa, porque ao fin e ao cabo sabemos todos que o alternativo, o underground e o subxacente é sempre o máis interesante nesta vida. Moitas gracias.